Na categoría de primeiro e segundo da ESO, o traballo titulado Auga da Villa versus Comprada por Samuel Paredes Pérez, Valeria Rodríguez García e Ángel Ferro Suárez, editorizada por Marco Rodríguez Espín, do IES Eduardo Pondal de Santiago. Ola, somos Samuel Paredes, Ángel Ferro e Valeria Rodríguez García do IES Eduardo Pondal e vamos vos presentar o noso proxecto Auga da Villa versus Auga Comprada. O noso tema ten os seguintes apartados: a idea, mellorando a idea, poboación, experimento, recollida de datos, análise estatística, resultados, conclusións, posibles melloras e que aprendemos. Este proxecto empezou cunha pequena idea nosa e acabou aquí na final do concurso Avatar Galicia de 2026. E na cabeza tiñamos moitas ideas, entre elas estaban canto se utilizaría, canto se compra na cafetería e tamén que prefería a xente, se auga comprada ou da villa. E despois de unha hora debatendo chegamos á conclusión de que a mellor e a gañadora era a terceira, a que prefira a xente, auga da villa ou comprada. Para mellorar a idea xurdiron preguntas como: quen notará se a auga é da villa ou comprada? Mais os homes ou as mulleres, os que compran auga ou os que beben da villa, ou os máis novos ou os máis vellos. E ademais, ocorreusenos unha pregunta extra que era: que marca che gusta máis? Preguntámoslle ao alumnado do IES Eduardo Pondal quen aceptaba a enquisa e a homes e mulleres de distintos cursos e nos dou unha cantidade de 61 estudantes. Para o experimento precisamos de algunhas clases e algúns tempos de patio. O experimento constaba de coller a persoas que se ofreceran voluntarias a facelo e constaba de un cuestionario e despois responder, dabanche un vaso e responder de que auga pensas que bebeche, se comprada ou do grifo. Aquí na imaxe podemos ver a Valeria preguntándolle a persoa coa tablet e a persoa co vaso na man que lle habíamos enchado a auga, eu e Samuel, e despois va a decirlle de que auga crea que ha bebido e as botellas están aí 1 e 2 para diferenciar despois cal é da villa e cal é a comprada e nós non sabíamos cal era porque se o sabíamos poderíamos haber alterado o resultado. E como dixo o noso compañeiro Samuel, facíalle un cuestionario que era eu encargada e o cuestionario trataba as seguintes preguntas: de que auga bebes normalmente, curso, sexo, se era home ou muller, de que marca de auga é a túa preferida e logo facíamos o experimento que acabamos de contar o noso compañeiro Ángel. E aquí está eu facéndolle o cuestionario a unha chica nunha aula preparada para facer isto. Este é o pantallazo do cuestionario que nos poñeu Marcos Enedisgal, que trataba das preguntas que vos acabo de decir, de que auga ves normalmente, etc. Como podedes ver aquí, estas son as capturas da folla de cálculo que utilizamos. Nelas pódense ver as persoas que acertaron, a auga favorita de cada un e a auga da que beben normalmente. E despois dun longo tempo traballando, chegamos a moitas conclusións. E as conclusións foron representadas tanto en gráficos de barras como en gráficos de sectores. A vosa esquerda podedes ver gráficos representados pola nosa mostra e gráficos representados pola nosa poboación. E as conclusións foron que o 60,7% de persoas prefiren auga da villa que comprada, e que o 36,1% das persoas dalle exactamente igual a marca de auga da que beben. Cantos acertaron? Nestas gráficas podemos ver que a maioría, con 62,3%, acertaron de que auga se trataba que lle demos, pero a minoría, con 37,7%, non acertaron. Os homes acertaron máis que as mulleres cun 65,4%. Isto pode parecer moito, pero como a mostra foi tan pequena de 61 estudantes, son 3 persoas que podería haber sido unha casualidade. Sorprendeunos porque pensábamos que a xente que compraba auga era para teñer un mellor sabor, pero ao facer o experimento descubrimos que a xente que vive da villa sabe diferenciala mellor que a que a compra. E das conclusións que vos dixe antes, resumíndoas, quedamos en que a xente prefire a auga da villa da comprada,
que un porcentaxe dos estudantes non sabe diferenciar a auga da billa da comprada e que a xente que bebe auga da billa sabe diferenciar mellor as dúas augas, cousa que ao empezar o experimento non tiñamos na cabeza. Ao final do experimento surdiron posibles melloras como preguntar a máis xente para que o resultado fose máis preciso e utilizar diferentes marcas de auga. A estadística foinos moi útil neste traballo aprendimos a usala co Edisgal e con follas de cálculo e aprendimos máis sobre estas aplicacións. Aunque tivemos que perder tempo de ocio, recreos e clases, pasámoslo moi ben facendo o traballo e o experimento. Moitas grazas pola vosa atención e hasta aquí chega a nosa exposición. Pois moitas gracias pola vosa presentación, que tamén está moi ben, un traballo moi interesante, e agora imos facer algunhas preguntiñas aquí ao xurado. Entón, eu vexo que unha vez que tedes todos os datos, agora de representalos, usades a vez o gráfico de barras e o gráfico de sectores. Cal credes que é o que se entende mellor a primeira vista e o que vos dá máis información? A primeira vista, eu creo que o que mellor se entende é o gráfico de sectores, porque ti xa ves que unha parte xa está dun color e outra do outro, e ti sabes diferenciar cal parte é máis grande e cal parte é máis pequena, polo tanto xa entendes cal é cal. Moi ben. E outra cousiña que, por exemplo, vos credes que pode influir no caso de detectar a auga se da billa ou se unha da marca, a marca da auga? Porque o mellor, é verdade que a auga embotellada ás veces diferentes marcas teñen sabores moi distintos. Entón, a mellor, ao utilizar unha ou outra, se podería haber cambiado os resultados? Se utilizáramos máis marcas de auga, como poñíamos nas posibles melloras, é probable que pois variara o resultado, por exemplo, do dato que nos sorprendeu ou tamén de quen acerta o experimento. Moi ben, pois non hai ninguna pregunta máis por mi parte. Noraboa polo traballo e pola presentación, polas dúas cousas. Bueno, bo día, noraboa. Teño que recoñecer que hai que ter moito valor para estar aí presentando. Hasta eu me poño nervioso facendo vos preguntas, así que imagínome como estades vos, non? Vale, mira, quería vos preguntar, na pregunta, no cuestionario que facedes, preguntades de que auga bebes normalmente. Hai as opcións de resposta son pois auga da billa, auga embotellada, ambas e me dá igual. Que significa o me dá igual? Non sei se me expresei. Que a persoa a que lle preguntamos dalle igual se bebe auga da billa ou se bebe auga comprada, o sea, que as dúas sabenlle igual. Sabenlle igual, vale. Digo porque a mellor podía ser que fora como a opción de ambas. Non sei se... Non é a opción de ambas. Consideráchela como outra opción distinta. Sí. Vale, moi ben. Nada, eu era porque o cuestionario é unha ferramenta importante na recollida da información e cando é moi complicado facer preguntas que todo o mundo entenda da mesma forma. Eu digo porque traballo no Instituto Galego de Estadística e sempre hai xente que as preguntas entende de outra maneira, vale? Entonces, bueno, unha ferramenta importante, pois eso, saber preguntar ben. Moitas gracias.